Atentos porque esta fin de semana abriuse unha fenda na mina de Cuarzo e xa vedes, houve un escorregamento de terras que deixou completamente colapsada a pista de entrada a esa aldea, a estrada, vaya. Pois agora eses veciños levan así dende a fin de semana sen poder sair da súa aldea, illados e por riba con cortes puntuais no suministro eléctrico. Claro, estuveron illados e buscaron algunha alternativa. Hai unha estrada bella que pasa polo monte e por aí é por onde están intentando amañarse. Pero hoxe un equipo da Hora Galega puido comprobar o deficiente que é esa estrada alternativa. Mirade as complicacións que pasou o noso coche para ir por esa estrada che de terra, de fochancas, excavadoras traballando que se interrumpen. Finalmente, hemos chegado a Doufe e falamos con veciños como Mari Carme ou Felipe que levan días illados. Estamos no concello da Estrada. Esta pista conecta coa aldea de Adoufe, pero foi cortada recentemente por mor deste xigantesco desprendemento de terra a escasos 8 metros desta pista. Existen outras vías secundarias para poder acceder á aldea, pero están en moi mal estado, o que deixa aos veciños prácticamente incomunicados. Os derrumbes veñen porque se escava por baixo, por suposto. É dicir, que había indicios de que podía pasar, quizáis pola actividade da mina. Eu aí xa houbera visto no brao xente traballando para asegurar o terreno que non se fora para baixo. Que pista alternativa hai? Agora temos unha pista por aquí que está o túnel da Vía Bella, entón é moi estreito, non pasa un camión, nem pasa só un turismo malamente. A partir de aquí xa é camiño de terra, eh? Chegamos aquí, pero aquí está cortado. Son os da mina que están traballando. Espera que nos cortan o paso. Espera que nos cortan o paso. Isabel, acabamos de chegar aquí, pero vemos que non podemos pasar porque están traballando os operarios. Entendo que para mellorar este camiño, non? Claro, que sí. Isto como era? Este camiño sempre foi así? Este camiño era a salida que había da Doufa antes da concentración. Estos operarios son da mina? Sí, os operarios son da mina. Para empezar, desde al lado do túnel, este de Silleda, para lá é a estrada. E isto está así porque os alcaldes non se vayan de acordo. Pero este terreo pertence a mina? Non. No. Este terreo, digamos que é público dos vecinos. Pero son os operarios da mina os que están mellorando este acceso. Exacto. Camiño despexado. A ver se podemos pasar. Aquí hai un túnel, non, alcaldesa? Que é isto? Pois si, é o da Vía Bella, o de mercancías, que é ahora. Pásase mal, por aquí non pasa un camión. A ambulancia pasará, pero daquela maneira. Mira que os veciños que incomunicados están. O que nos custou, pero xa estamos, Pensei que quedábamos nalgúna parte na que as rodas empezaban a patinar, Vive aquí. Mari Carmen! Hola. Hola, boas, somos da Hora Galega da Televisión de Galicia. O que tivemos que pasar para chegar aquí ata Adoufe, Ah, sí, en serio? Bueno, chego contar a ti, sí, ¿no? eso que me tes que contar a min, que teño que vir todos os días. Cantos veciños vivides aquí nesta aldea? Vivimos aquí 3, que somos meus pais e máis eu, Vale. e ali na casa do final viven unha parexa tamén. Hai dúas casas habitadas. Dúas casas habitadas, sí. Aí hai outro veciño, non? Ai, sí, hola Felipe. Estes días, antes de que estivesen amañando esta pista alternativa, vos como faciades para entrar e sair? Deixaronnos acceso pola mina, mas arreglaron un pouco para que se podera pasar cos turismos. Cando houve este desprendemento, vos chegastes a quedarvos en luz? Si, estuvemos o sábado desde as 9 da mañá hasta as 6 que nos conectaron, que nos deron xa servicio. É o aspecto que trae o río Umia a esta hora. Son as 2:15 da tarde. David, Protección Civil, gracias por atendernos unha vez máis, pero o tema é que parece ser que o peor está por vir aínda, non? Sí, estamos esperando a acumulación de auga que nos concello limítrofe da zona de arriba e, bueno, a ver que nos depara a xornada, porque, claro, depende todo da auga que veña de arriba. Partíamos desta imaxe do río, pero simos un pouquiño máis atrás, vemos esa estrutura, o tellado neste caso do lavadoiro, que é unha referencia que hai para ver que alto vai o río, e é que prácticamente non vemos nada por debaixo dese tellado xa. Sí, prácticamente non se ve nada, tanto ali como no medidor que temos ali ao fondo do río tamén. Por ahora, bueno, témolo alto, aínda hai algo de marxe. Augas de Galicia informa que desde pouco despois das 12:30 deste mediodía a estación Bermaña-Umia acada o nivel vermello. É unha mensaxe que tamén temos que lanzar para a poboación. Exactamente, moita precaución, sobre todo a poboación, non acercarse ás cotas baixas do río, evitar o menos posible facer fotos nas zonas anegables. O medidor, David, que nos dá a idea en canto está agora? E ahora mismo en 3,8, ahora mismo. Dicíasnos que o ciclo que leva desde que se abriron as comportas alá, recibiste o aviso 3:30, 4 da mañá, é un